Xeso seis, moitos días. Hola, que hai bons días. Secretario Xeral da CIGA que comparte os almorzos nesta maña con nosco, neste inicio de curso, no que pregunta a todos os responsables políticos públicos sobre eh, que expectativa teñen no seu caso, como líder da da CIGA, que agarda deste novo curso político e sindical. Pois, como anos anteriores moito moito traballo, hai moitas cousas que reivindicar e nunha situación laboral pois moi complicada, a rede das contra reformas que se fixeron nos últimos anos, vostánse pois, perdendo moitos dereitos, estáse perdendo o salario, o emprego cada vez é máis precario, siga vendo moitas empresas en concurso de acreedores ou presentando expedientes de extinción de contratos, estáse perdendo moito emprego fixo e despois sigues sacando pois leises que desde o noso punto de vista merecen moita contestación social, como é o caso pois de das reformas do de, de a nivel de política fiscal, mesmo a lei de seguridade cidadá, eh e bueno, outras leis que hai por aí nestes momentos a debate pendentes de aprobar no Parlamento español e que desde o noso punto de vista son enormemente negativas e vamos a iniciar unha campaña para denunciar o que significa, non? A que bueno, como sempre, moito traballo por diante. Uh -huh. Cales son os sectores? Xa sei que me vai dicir que case todos, ou que a preocupación, obviamente, terá que ser sobre todo os sectores económicos, pero se ten que poñer o acento sobre mm, algún apartado económico e laboral eh, que sexa de especial preocupación para vostede, cal sería? Home, pois, pues, eh, poder concretalo nun sector é realmente é moi me, me difícil. Nós sempre estuvemos moi preocupados pola perda que se deu no sector industrial. no uh -huh. sector industrial en Galicia destruíuse moito emprego e xigue a destruir moito emprego. Estamos falando de emprego moito del emprego fixo, emprego de calidade e incluso a nivel a nivel tecnológico, pois, pues, de, de calidade, en moitos casos emprego que vai ser moi complicado recuperalo, non? Polo menos nas condicións en que estaba con anterioridade entón eso efectivamente é un tema xe digo que nos preocupou moito desde o inicio da crise en calqueira caso a, a situación de deterioro do emprego e de precarización do emprego está se generalizando e a perda de salarios tamén e cada vez máis, máis hai máis, máis diferencias entre os salarios dentro dos propios dentro dos propios sectores ata agora aquí pois había dualidade en canto ao que eran traballadores con contratos temporales e con contratos fixos ora xa hai outra dualidade a maiores que a traballadores que teñen un posto a xornada completa e traballadores e traballadoras que teñen un posto de de traballo a xornada parcial que en moitos casos é irreal é dicir, o contrato de tempo parcial pero pois, realmente as horas que fan é de unha xornada completa, entón eu creo que en xeral temos que estar moi preocupados polo deterioro que se deu en o que son as condicións de, de traballo en amplios sectores non da clase traballadora traballadora Agarda un curso conflictivo en xeral Eh, vos te máis que leva moitos anos na vida sindical en comparación con outros anos ou con estes últimos anos agarda mm, máis tensión nas rúas ou máis conflictos sociais con relación a decisións que poida adoptar o goberno? No, eu creo máis conflictividade laboral que a dos últimos anos é difícil, non? Porque houve moita conflictividade, fixemos 4 ou 5 folgas folga xerais, é dicir, que a conflictividade estuvo aí a pé de rúa de forma continuada e despois porque é de prever inda que hai algúns proxectos de lei pendentes de aprobar como comentaba antes do noso punto de vista moi negativo é evidente que estamos un ano das eleccións xerais o Partido Popular, o goberno xa fixo o traballo máis, máis duro, por así decirlo, en canto ás reformas e as contrarreformas de carácter estructural que tiñan previstas, entón é de prever que neste último ano dulcifique algo esas políticas tan antisociais, porque, lóxicamente, o panorama que se lle presenta por diante en canto ás eleccións municipais ou xerais non, non é bon, e eu supoño que vai intentar ganar imaxen neste, neste ano para, para intentar recuperar era algo do voto que perdeu entón, lógicamente, proxectos así de, con reformas duras como se fixeron nos últimos anos eu creo que neso van ser, non vai haber tantos claro. Uh -huh. Vostedes se presenegaron a formar parte de, de algúnas mesas eh, con sindicatos, comisión sobre a SOCT e o goberno galego e inda que se xa cumpe dentro outro fora ou cos dous cos dous fora eh, esa paz social que, que nos anunciaron hai uns meses entre eh, sindicatos e goberno en que quedou? so oh. Para a mí eso parece un, un insulto a inteligencia, sobre todo un insulto para, para os traballadores e traballadoras que a raíz de reformas laborales que danon unhas condicións tan, tan precarias. Non? Eso non é, non é posible, é decir, vender paz social nestes momentos é venderse claramente os intereses do, do capital. Desde ese punto de vista, nós somos eh, moi críticos, profundamente críticos. A decir o que se asinou aí, o acordo este que se asinou o 29 de xulio por parte de Comisión Sujetea Patronal e, e o goberno é pura hipocresía é dicir, é palabrería barata que non concreta absolutamente nada aí curiosamente eh, parece que o que pasou aquí nos últimos anos a clase traballadora non lle perxudicou é dicir, para nada se ten en conta esa situación, non se ofrecen propostas ningunhas concretas, abandónase totalmente o debate sobre o modelo económico e o modelo productivo, é dicir, é dun entreguismo e dun colaboracionismo co poder por parte destas dúas centrales sindicales que a non nos parece a estas alturas con todo o que pasou e con todo o que está pasando parece non realmente escandaloso e insultante, non? É dicir, nós non queremos que se xa posible posible eh, realmente a paz social nas circunstancias actuales, porque xa digo as condicións que se dan hoxe no mercado laboral perderonse moitas condicións con respecto a anos, anos anteriores a intención clara por parte do, do capital é facer competitiva a economía pola vía de precarizar máis as condicións de traballo, pola vía de reducir os salarios, mesmo eso é así de claro hasta propio CDE, é curioso que ahora propio CDE se preocupe de que sí, sí. a caída dos salarios perxudica para a recuperación da economía eso lo vamos nos denunciando desde o inicio é dicir, que non é posible salir da crisis se si non, te, non lle damos certa capacidade de poder adquisitivo aos traballadores e traballadoras que se iba a ir en perxuicio da economía que se si iba a seguir perdendo emprego bueno, pois pues é evidente que por parte dos sectores do capital e da oligarquía española e do que nos está gobernando o Partido Popular pois pues, sigues en esa misma tónica entón sorpréndenos que haxe organizacións sindicales que pacten e lle garanticen a paz social, é dicir que bueno, eso é a y paz, preguntarse... Paz dos, a paz dos mortos ¿no? e lle aí preguntarse melloraban as relacións con Comisión de e UGT pero case um, casi evito preguntarlle Sí, no, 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 nos, eh, bueno, nos sempre tuvemos difícil para a Unidade de Acción con Comisión sobre Ires e UGT porque a Unidade de Acción ten interés na medida en que sirva para movilizar os traballadores realmente para presionar e conquistar dereitos. Non é, eso non pode ser unha pose, ten que ser algo que vaya moito máis alá. E deslogo, con este tipo de sindicalismo, é dicir, para non ser que é totalmente inviable a política de acción sindical con Comisión sobre Ires e UGT, totalmente inviable, non sei que hai cousas polas que non estamos dispostos a pasar, non? Estarían dispostos a meditar tal e como esta situación e vendo vostede crítico tamén sobre a situación económica a reforma laboral o que da dese si a reforma laboral de meditar a posibilidad dunha nova folga xeral A nos creemos que condicións objetivas para unha folga xeral haina, non? haina e están aí, xa digo é dicir, aí están de novos proxectos de lei pois de, de reforma do das mutuas, é dicir, que unha vez máis preténdese pouco a pouco que as mutuas teñan cada vez máis poder para controlar as baixas por enfermedade dos traballadores e traballadoras e, e, e eu creo que compre recordar que as mutuas son asociacións empresariais é dicir, que esas baixas van a se controlar non desde o punto de vista de, dun punto de vista da, da saúde dos traballadores e do traballadoras sino desde un punto de vista de, eh, puramente economicista, puramente de rendabilidade económica, non? Bueno, pois pues está aí, está, como comentaba antes, a Lei de Seguridade Cidadá, que se pretende, a través dese de, ese, de ese mecanismo, eh, controlar todo o que son os movimentos de, de contestación social, endurecer as condenas e as penas contra todos aqueles eh, que se movan. Está a, a política fiscal, que de novo que se fai unha reforma fiscal para favorecer eh, descaradamente as rendas máis altas e as rendas do capital, e non se adoptan medidas ningúnas para perseguir o enorme fraude, fraude fiscal. É dicir, que aí hai proxectos que son, desde o noso punto de vista, totalmente con novo contido clasista, moi burgués, moi antisocial, e que hai que, que contestarlle, hai que seguir na movilización, exixindo políticas que estén pensadas realmente en favorecer os intereses da maioría social mm. e non os intereses dunha minoría. Entón, desde o seu punto de vista, nos creemos que hai condicións obxectivas para unha nova folga xeral ora os posibles acompañantes nesa convocatoria de folga xeral claro, co, co que están facendo garantindo a, pa, paz social o goberno e o capital, pois pues, é, é moi difícil. Cree que, que non estarían dispostos agora mesmo de... Comisión e CST ni sequera debatir unha folga xeral? No, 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 é que están, entraron xa claramente. Pero tan entregados están, vía. porque nos está ponendo es un panorama... A, a, vía, a, vía, da desmovilización, <laughs> está claro sí. que están na vía da desmovilización, eu creo que aí hai problemas ideolóxicos e non sei se hai outro tipo de problemas para manter a propia estrutura Desas dúas organizacións sindicales Posiblemente Pero cree que o Partido Popular E sindicatos comisións obreras E van da man Eh? Cree que van da man Que van da man O comisións co Partido Popular ou co Goberno Bueno, nas declaracións non Claro, nas declaracións non, pero non, por a práctica sindical que se falla, é evidente que non, non hai grandes discrepancias e nin grandes movilizacións chamadas a movilización por estas dúas organizacións sindicales. E, desde logo, o favor que lle están facendo o Partido Popular un ano das eleccións é moi grande. Eu supoñome que será a cambio de algo, eles sabrán a cambio de que, pero, desde logo, están lle facendo un grande, un grande favor. Non? Uh -huh. Datos do paro en setembro. Últimos datos do paro. A Seguridade Social gañou 5.550 afiliados en Galicia en agosto, objetivamente, isto é un borato? Sí, vamos a ver, é evidente que despós de seis, sete anos de crisis económica isto en algún momento ten que, ten que tocar fondo, non? Pero así eu quero recordar e ben telo presente que siga vendo moitas empresas en concurso de acreedores, moitas empresas presentando expedientes de extinción de contratos, nós desde logo estamos temos varios casos, varios casos a nivel de Galicia nos que temos este tipo de conflitos, é dicir, perdendo moito emprego fixo En un sector, eh, como comentaba ao principio, para nós clave, como é o sector industrial, e a contratación que se está dando é unha contratación fundamentalmente de carácter temporal, o 92, 93% dos contratos que se fan son de carácter temporal e postase pues, sustituindo moito emprego a xornada completa por emprego a por emprego a tempo parcial e nunha precaridade absoluta, non? Esta é a realidade que temos por diante do mercado laboral, siga vendo moitas empresas que se siguen a descolgar, a non cumplir os convenios, os convenios co colectivos, é dicir, que, bueno, eu creo que está vendo recuperación económica, empeza a obter beneficio, pois, certas empresas, e moitas delas, ou algunhas delas, as grandes empresas e a banca, que realmente, incluso en plenos anos duros da crisis, pois, seguiron tendo beneficios, ese non teñen problema. Ora, a realidade, desde o punto de vista da clase traballadora, é unha realidade para nós que sigue sendo profundamente preocupante. Non? Que papel debería ter a CIGA neste século XXI, o, o, sindicalismo, que nos últimos meses tamén se debatiu moito sobre o papel dos sindicatos na, na sociedade e como lle gustaría a CIGA do, do século XXI e deste próximo ano eh, 2015? vamos a ver, nos gustaría eh, que a, as, as moitas reivindicacións que pomos en riba da mesa pouco a pouco se foran, se foran cumplindo eu quero recordar aquí que desde que promovimos unha iniciativa legislativa popular na que puñamos en riba da mesa 100 medidas para o crecemento económico e para a creación de emprego unha iniciativa legislativa popular que contou con máis de 31.000 sinaturas e que, por certo, cando eu fun a defendela ao Parlamento, o cual denota tamén cal é a atitude de que nos está gobernando por parte dos, do, do, da Xunta de Galiza, do Goberno de Galiza, non había ninguén escoitando as nosas, as nosas propostas, é dicir, un desprecio absoluto, e prácticamente algo desa trascendencia nestos momentos, pois, casi a nivel incluso dos medios de comunicación, non tuvo repercusión de ningún tipo. Non? Bueno, pois a nos gustaríanos que moitas desas medidas que consideramos que son fundamentales para mellorar Yeah. <laughs> a calidade de vida, a calidade do um emprego no noso país, pois se pudera empezar a, a efectivizar, a por en, a por en práctica, non? Porque por moito que se diga de que presentase un pouco as organizacións sindicales como algo trasnoitado, eu creo que a loita de clase está máis viva que nunca, as diferencias sociales están se acentuando dunha maneira realmente preocupante, aquí sigue a darse unha acumulación de poder en moi poucas máis a costa de xenerar moita riqueza pobreza, eh, perdón, pobreza uh -huh. e de, destrucción de dereitos en amplios sectores da sociedade, polo tanto, eu creo que o sindicalismo temos unha enorme tarea por diante que fazer e nós estamos empeñado en facela o, o mellor posible e tendo moi claro o, os intereses de clase que defendemos, é dicir tendo moi claro de que lado estamos. Uh -huh. Estamos conversando con Xosé Seixo, secretario xeral da CIGA, e eh, quería preguntarlle tamén, Martiño Noriega, eh díxense os días aquí na Radio Galega que a marcha da Frontobreira Galega de de Alternativa Galega e desa de Unidade da Esquerda que propón Alternativa Galega, esa marcha, digo, da Frontobreira Galega se debía a motivacións sindicais e aludía a CIGA. vostede que opina? A meu, pues, eu non sei, nós con estes compañeiros eh, Que moitos deles efectivamente son afiliados e afiliadas da FIGA non temos problema ningún, temos, facemos un, un moi bo traballo en común, a CIGA nese sentido está moi eh, unificada e homoxenizada no seu traballo e os problemas que teñen pois, sabrán o sabrano eles non? Pero a CIGA non lle dixo a fronte eh, a fronte a Breira Galega, non lle dixo a CIGA teñen que deixar a Nova e regresar ao BNG non lle dixo? Home, é que nin se nos ocurre, non? Se, se sería unha falta de, de respeto total Hacia eses compañeros e compañeras Que teñen liberdade absoluta para, para militar políticamente no que queiran A noso que nos preocupe é O seu traballo dentro da CIGA E xe digo, con eles temos total e absoluta eh, Sintonía non? As discrepancias se poden saber no campo político Pois que a mellora sabrá Será o señor Martiño Noriega E si cada ten moito que ver Precisamente que as que defende o señor Martiño Noriega non, non cos posicionamentos da CIGA non? É decir, que, entón que non mire para outro lado Que mire para dentro da súa casa que eu creo que ten moito que xachar aí dentro <laughs> Que lle parecen eses, esas propostas de Martiño Noriega agora que entrando tamén un pouco no campo político e da unidade do nacionalismo As propostas en que sentido? Pois o que proponga Nova, por exemplo, de manter esa fronte aberta de esquerda e abrindo as portas incluso a partidos estatais, no caso de Esquerda Unida Eu creo que nos nos eu represento unha organización sindical nacionalista onde para nós sempre foi prioritario poñer en primeiro plano a problemática do, do noso país queremos ademais que estamos nunhas circunstancias políticas dentro do Estado Español onde posiblemente que haxa reformas importantes en canto que vai a ser a, a, a futura eh, estrutura xurídico-política do Estado e Galiza ten que estar moi ben posicionada nese debate igual que están outras nacións do Estado e que ademais que nos levan bastante terreno por diante entre outras cousas porque aí sempre se preocuparon de, de priorizar o que eran os intereses das súas nacións frente ao que son as políticas estatales. Eu lamento que haxe xente que se define como nacionalista e que nestes momentos este máis preocupado de problemas realmente estatales e de abrir frentes onde, desgraciadamente, e nos alguna experiencia temos neso, Galiza sempre termina cumplindo un papel marxinal e un papel secundario nesas frontes políticas de ámbito estatal. Entón, nós, claro, eu como nacionalista, lógicamente, <laughs> eu podo estar eh a favor de non? É decir, eu creo que estamos nun momento moi importante para Galiza e onde é moi importante que Galicia sexa o suxecto político principal á hora de de lanzar adiante as nosas reivindicacións, non? A unidade e o nacionalismo sindical eh está en, en vigor eh, e con forza e eh, vese implantación en eh, moitos sectores económicos en Galicia, pero desde o punto de vista político teme que se cada un por dicirlo dal busito continúa coa súa alegriña o nacionalismo político vaya fundiéndose pouco a pouco en Galicia. Bueno, hai un proceso de españolización importantísimo da da nosa sociedade, non é máis un proceso de españolización perfectamente calculado polo Partido Popular non hai máis que ver a, a, a política de persecución do Partido Popular hacía unha seña de identidade fundamental do noso país como é o caso do idioma pero que cada un non tire é... pro seu lado, o señor Seixo, non será culpa do Partido Popular si, sí, non, sí, non, no, pero vou bo, bo esas vou esas, sí, esas todo, <laughs> non é casual toda a campaña últimamente de, pues, de, de tantas etapas da volta ciclista a España, de que veñen aquí os reis bueno, hai un proceso de, de España <risa> <risa> sí, sí, vostede está... cree que iso influi? Sí, sí, sí. Non eso está meditado en canto que é o proceso de españolización da sociedade. Os poderes fácticos saben que Cataluña e Euskadi é o proceso nacionalista e soberanista é imparable e non queren que en Galicia se dé unha situación similar a esta. Bueno, eu creo que estos son motivos suficientes para que o nacionalismo estuvera unido máis que nunca ante a realidade que ten por diante. Pasa que hai que en octavo por priorizar o que é o Estado frente a, Galiza, claro, entón nesas circunstancias é difícil a unidade, pero bueno, eu creo que este tipo son procesos políticos, procesos dinámicos, os que hai que darlle, darlle tempo, e se algo fixo sempre tradicionalmente o, o nacionalismo, a pesar das divisións internas que houve, mesmo no campo sindical, nós tamén tomemos divisións eh, importantes, foi finalmente pois, imporse a realidade e terminar unificándose o agardo pois pues que a nivel político pues, o nacionalismo tamén se recompoña se cadra non nunha única organización ou nas características que tiña antes o BNG, se cadra nunha organización política distinta pero agardo que se termine unificando porque xa digo, eu creo que o que nos estamos xogando como país na nova reformulación, reformulación do Estado é moitísimo e é fundamental que o nacionalismo este unido nesa nova etapa uh -huh. Creo que o futuro económico eh, de Galicia pasa tamén polo eh, futuro das relacións, digamos Galicia Estado igual que se está eh, proponiendo en Cataluña en este caso. Sí, eu creo que hai unha cousa aquí que debíamos ser moi constantes todos os galegos e galegas. Non? Aquí está sedando un tipo de modelo de sociedade cada vez máis antidemocrática, donde as institucións máis próximas ao povo cada vez pintan menos realmente o que toman as grandes decisións económicas, pero non só económicas, incluso en materia de política laboral ou social, son institucións que funcionan totalmente a marxen do control da ciudadanía. Estou me referindo ao Banco Central Europeo, á Comisión Europea, ao Fondo Monetario Internacional. Entón, para non ser fundamental tal que, eh, que o poder reciba en institucións sobre as cales o povo ten capacidade de influir. Por lo tanto, para nós, o tema de reclamar a soberanía e de que Galiza, o Parlamento Galego, teña plenas competencias non é unha, unha cuestión de, de, de ideoloxismo, sino de que é algo que faría máis democrática a nosa sociedade e, sobre todo, que nos, nos garantizaría os galegos e galegas o poder decidir sobre todo aquelo que nos afecta a nosa vida diaria e poder ter unha institución plenamente soberana como é o Parlamento Galego que temos moitas máis posibilidades de incidir sobre ela que se incidir sobre o Banco Central Europeo sobre o Fondo Monetario Internacional non? entón para nós eso é un, un debate que debía ser prioritario na sociedade galega para que a xente se dé conta de que se queremos decidir sobre as nosas vidas teñen que ter poder real de decisión aquelas institucións máis próximas á cidadanía sobre as que temos capacidade de incidir eh, sobre as súas decisións non? Moitísimas gracias, Suso Seixo, secretario xeral da CIGA, por acompañarnos a estar aquí na Radio de todos e de todas. Un saludo moi forte. Nada, foi un placer. Moitas gracias a vos.